Exército. Ola, parroquia, benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas enamoradizas que suspiran por calquera WhatsApp. Para vos, vai, este programa románticos e románticas. A verdade é que o programa de hoxe, desta semana, non pode traer máis amor e máis que amor, máis esperanza ou necesidade incluso dos mequemeques que están, pois iso, buscando a súa media laranxa. E para buscar esas ou formar esas futuras parellas, conto comigo a Lidia Veiga. Hola. Que tal, Lidia Veiga? Moi ben, algo preocupada porque o teléfono das cámaras está lá. E agora ten un aviso de que parece que desconectaronse as cámaras. Pero creo que non pasou nada porque Martín non hiperventila. Así Vale, que genial, perfecto, está todo ok, non, está Martín? perfectísimo. Telo corazón no seu sitio, estas cousas. Porque claro, estos 10 segundos de programa acaban de ser top. Sí, E perder totalmente. estos 10 segundos de programa iba a ser Clip viral de TikTok. totalmente, romperíase nos seus corazóns. Comentabas antes que antes de comenzar o programa querías explicar que che pasou na cara. Ah, totalmente. Eu acabo de fixar, non me deran nin conta. Vou Solo co brillo dos focos me dei conta. Fuerte, Eu xa tiña aquí unha brecha, non sei se ti fixas que teño unha marca dunha brecha. No. Bueno, pois eu teño unha marca dunha brecha porque a min gustábame saltar en riba da cama. A miña nai dicía, Lidia, non saltes en riba da cama. E un día dixen, creo que dou feito a voltereta no aire. Donde foi para a miña frente? No que ven sendo a bola que sale dunha cómoda. Espeteime a bola aí, non? Nunha cómoda. Dunha cómoda. Dunha cómoda? A cómoda que tiña enfrente da cama. Eu aquí, fixen a voltereta e parei ca frente. Bueno, pois fixen a versión adulta desta situación hoxe pola noite. Estaba saltando na cama. Non, por eso é a versión adulta, son moi aburrida, e é que me despertei en plan, Dios mío, cara, creo que non me sonou o despertador. E de repente, fun para coller o móvil, resulta que toquei o móvil, caeu-me o móvil po chan, e eu fun buscar o móvil ao chan. Que pasa? Con tan mala sorte que miña nai decidiu cambiarme a mesita por unha de madeira máis alta e espetei o que ven sendo toda a frente na esquina da mesita de madeira. Doe moito. Escoitaronme en Santiso. Sí. Ten que doer, Ás 6 da mañá eu con un pack de hielos así, no que ven sendo toda a frente, dicindo en serio, de verdad. Esta é a vida adulta. Que se lle pasara a Martín ou se me pasara a min daríanos igual, pero que ti vives literalmente da túa cara. Bueno, últimamente non moito. Non Bueno, pero bueno, eres actriz. E é certo que hai actores e actrices que teñen certas cualidades que non son estéticamente... Bueno, que a xente lle guste. Sí. Como, por exemplo, o mítico actor este loiro estadounidense que ten o nariz desfeito, sabes? Sí. Que é unha característica moi propia, como que ou Adrien Brody co seu super nariz. Totalmente. Vale. Véndese actriz con chichote. Pero claro, ti de momento non ibas con ese No. skill aí de... Que va. Pero eu creo que ningún chichón así tan grande pode ser repelente do amor. Ti crees? Sempre hai un roto pa un descosido. Tamén tes razón. Sempre hai un chichote pa un trombocito. Sí. E por iso che digo que no programa de hoxe poden sair varias parellas. Pero a realidade é que houve moita xente, non? Houbo moita Que decidiu facer ese tremendo test que te cascaches. A ver, vamos a facer unha pequena confesión. Nos, cando facemos cousas destas, Sí. sempre damos algún aviso a xente coñecida. De mira, Tad atentos. Sí, porque, a ver, botadenos unha man, contestade esa enquisa, non sei que tal. Unha limosna para un Uns eles reposo. Non fixo falta. Para o tema do amor, non fixo falta. A xente lanzouse e teño que agradecer que foi bastante par no sentido de xéneros, porque eu pensaba que iba a caer no de 90% pirolos e o 10% rapazas. A nosa comunidade está moi repartida. E curiosamente todo con xente moi hetero. Donde está o colectivo? Donde Eso. está o colectivo? Exceptuando unha das persoas, o resto é totalmente heterosexual. Que vos queremos muchísimo. Que saibemos. Queremos vos muchísimo Que igualmente. comentaba xo antes. Ademais da vosa condición, queremos vos muchísimo. Podía ser que entre estas persoas as persoas transexuais que lle Eso gusten pois as persoas do xénero oposto e por iso a mellor non figura, tampouco Eso é non había verdade. etiquetas ni nada porque creo que non era necesario. Pero iso que
que hai varias parellas, pero bueno, iso ímolo Que se organizamos algo en directo, cae. Ui, sí. Hai bisté. Hai reparte carne. Si este fora un programa con público, aquí había morreos. Claro. Non papa quen non quere. Estou segurísimo. Claro. Se queres, podemos analizar un poquinho para que non o A ver, saiba. analicemos a nosa comunidade. Vamos a analizala. Lanzouse durante estes días un test, unha enquisa, un formulario donde a xente que nos segue a través das redes podías inscribir. Solteira ou interesada en atopar cousas, cousas. Bichos. Fauna. Seres vivientes. Exacto. Nada, había preguntas variopintas, como por exemplo, Sí. intereses. Vou a salientar os que máis maioritariamente elixiu a xente, porque eran unha burrada de intereses. Por exemplo, unha das máis seleccionadas foi observar a xente imaginar as súas vidas. Ai, encántame. É dicir, Pois é un planazo para facer en parella, eso, Ti nunca foches Tipo, vamos á Alameda a mirar xente e pensar que o que... A min gustame mirar pos edificios e ver cando hai luz nun sitio, imaginarme que é o que pode estar a acontecer en ese cuarto. A min tamén me ten pasado de imaginar estar na cola do súper, ver a un señor normal e dicir, este señor ten vida. Total. Non é un NPC que non a ten vida, seguramente amará, terá fillos, ao mellor, irá a traballar. Home, estás Entón, cagando en imaginar. todo, porque Home, tú un sí. mal día. Sí. Gústame Además, imaginar. guai para desarrollar as áreas de empatía. Estáme gustando a min ese É que concepto. pensará a xente tamén de nós cando nos ve pola rúa, non? Como, onde van esos fulanos? En plan, vaya pintas. Despois, outra das opcións máis escollidas era ter conversas profundas ás 2 da mañá. Es que sodes o noso target total, O sea, eu podería ahora mismo estar namorando esas personas. Despois, soñar con viaxes que nunca se planifican. Tamén unha das... Triste, pero certo. Dentro tamén do top 5 está facer chistes malos e rir antes de rematalos. Isto pasa moito aquí. De empezar a decir. E por último, tamén así no top 5 é mandar memes como forma de afecto. Gústame. Gifts, Reels destes. Reels, manter conversacións paralelas, unha formal por WhatsApp e outra de Reels por Instagram. A miña vida con Xavi é así. Ves? Eu con Xavi por Instagram solo falo en Reels. Me encanta. Mandámonos memes. Non é conversación. E sabes que esa persona está de baixona polo tipo de Reels que che manda, que está nun bon momento polo tipo de Reels que che manda. Sí, é verdad. Está guai Sí. eso, Mandanche Reels pensando en ti. Eso é moi bonito. Pensei en ti cando... Total. Despois, outras preguntas eliminatorias para saber se unhas parellas se poden compaxinar ou non é que tipo de empanada serías. Eu creo que é fundamental nas festas. Claro, ti que tipo serías? Teño clarísimo. Eu Que? son de bonito de atún. De bonito atún toda a vida de E ti? Dios, non? E a miña de bacalao con pasas. Con pasas. Ollo. Ademais, que se me dis bacallao, aínda cho paso. Con pasas. Ai. Te pasas, Se te pasas te un poquito. pasas. Eu creo que ese é definitorio para unha parella. Bueno, ou aí de repente unha de luras, A ver, si, eso xa é. de repente unha de berberechos, Non é pecharse. zamburiñas. Claro, pero tamén que poidas ti De permitirte, carne. non? Ese é o punto. Sabes como se di, o rollito este das aceitunas das parellas que se Sí, leu, o de como conocía vuestra madre, Si sí. gustan as aceitunas, nunha parella perfecta e a un gustan e a outro non. Sí. Eu creo que nas empanadas ten que pasar o mesmo. A un teñe que gustar o bacallao e a outro non. Mitad. Sí. Está ben eso. Sí. Cando vas a unha panadería e ves que unha persoa marcha con metade de bonito e metade de bacallao, aí hai unha boa relación. Xa ves. Que por certo, falando de empanadas, o ano pasado queríamos ter ido á festa da empanada en Chantada Sí. e non fomos ao final. Ao mellor este é o ano. E Cando comemos todos empanadas e facemos ferceis empanadiles. Cando é? Pois non sei eu, alguén de Chantada que nos poida confirmar festa deste ano? Sí, Cando son as festas deste ano de Chantada? Sempre quixemos ir comer empanada ou traer empanadas e nunca o fixemos, Parte ali, claro, Chantada de empanada buena. Teño Bueno, que decir que os mequemeques que responderon a esta enquisa Team Carlos, porque maioritariamente, cun casi 60%, escolleron bonito. Que ben. A ver, é básico? É un básico, un must have. Bacallao, un 20%. E, pois, había unha opción vegana, Sí. que tamén un 20%. E fai moitísima gracia, porque
A última opción era non me gustan as empanadas. Ninguén colleu esa opción. No, Nadie colleu, o sea que claro, é como se poso das croquetas. Se puxera a opción de croquetas, moi pouca xente puñería que non lle gustan sí, croquetas. non lle gustan as croquetas. O mellor é Abelai, unha boa non? red flag, Sí, verdad. Se non che gustan as croquetas, algo che pasou de pequeno. Tamén a mí unha refleja que cando che din, vouche facer croquetas. Non me gusta eso. Como vouche facer croquetas? Clocletas. Croquetas. Clocata. Non sei, eu vino moitas veces o de mítico de é o meu amor da miña vida e voulle facer croquetas. Hoy, Pablo tenía ganas de croquetas. Un pouco así. E voulle facer croquetas. Pero porque que a min amor- fanme croquetas fanme en amoro, Ese rollo. A mí dame igual. Ai, a mí non. A min como me fagas unhas boas croquetas. En serio. Bueno. Pero se están aí no Gadis en congeladas. Chi. Vai probar a de cocido de miña abuela. Xa che digo eu onde se poñen as do Gadis. Cielo. Hombre. Sí, a ver, as caseiras están riquísimas. E as que lle meten un poquinho de queixo polo medio, están boísimas. Despois por ir un pouco tamén máis rápido. Como reaccionarías ante unha mensaxe sen resposta en 3 días? Maioritariamente a xente que puxo é a miña boa di que todo chega. A esa persoa que non che contesta, que che fai Sí. hosting, se di agora. Pero cal foi a pregunta? Que estaba mirando as Como- fechas da festa da empanada. E sabemos cal é? Pois mira, segundo fin de semana de marzo, xa pasou. Me cago na puta. No, esa é a feira do viño. A feira do viño. Bueno, xa nos entende. En Chantada hai moita cousa boa. Como reaccionarías ante unha mensaxe sen resposta en 3 días? A festa da empanada foi onte. No! No, imposible, houbérame enterado. Que dis? De Chantada. Ai, no, de Begonte. E de Begonte foi onte. Pártome das Bueno, cachas. non sei onde queda Begonte. Non pasa nada, un saudiño por de Begonte. E procedemos. Como entonces. reaccionas ante unha mensaxe sen resposta en 3 días de que te están facendo ghosting? Ghosting de toda a vida. A maioría da xente contestou a miña boa di que todo chegalle. A todo, bueno, que San, a todo San A Martín todo lle chega. porco e chega ao San Martín. Pois basicamente é así. Despois, plan para unha cita ideal. Sí. Pasear pola praia, maioritariamente. Que intensas que sodes, A segunda, Netflix, manta, En chill. discusión para ver que ver. E despois ir ao súper e finxir que vivimos xuntos. Eu teño que dicir que teño que dicir que eu teño ido ao súper con chavalas coa esperanza de que pasara algo. Terceira cita e xa pensando no nome dos fillos. Está un un pouco pouco. tirando o asunto por aí, Sí. Casi. Cal é o teu maior talento inútil? Maioritariamente a xente dixo dar consellos amorosos que nunca sigo. Eu creo que eso é mundial. O sea, temos aquí pequenos fracasados amorosos e fracasadas amorosas. Mequemeques. Probablemente. Mequemeques non poden Mequemeques. entender o amor de outra maneira. Pois, con que animal te identificas? Había koala, apegadiño e adorable, galo independente, mais parece así de súpeto, un polvo agarimoso e sempre enredando, miñoca, non sei por qué, pero algo ten, e panda, durmo moito, pero gustame abrazar. Oi. A ver, teño que dicir que son todos monísimos. Son buenísimos. Son todos Ti con quen te buenísimos. identificas? Eu a miñoca gustame moito, Miñoca. A miñoca. Pois a miñoca. maioría de xente identificouse co panda e máis co galo. Ai, o Quirico. Eu creo que aí está dividido. Eu xa xuntaría esas persoas. Claro, es que un galo e un panda, ollo, cuidado, porque como che guste, levántaste pola mañá. O seu panda levántase pola mañá, o único que quere é abrazar, e o galo Quirico está en plan, quítate dai! Sabes? A mí eso non fai bo xuntoiro, E despois tamén como algo que che faría sair correndo dunha cita para Sí. determinar red flag co que se soe coñecer Absoluta. maioritariamente, pero infinitamente Tratar maioritario. mal a un camareiro. No. No? Que vota a extrema dereita. Ai, bueno, claro, eso está incluso antes. Sí, pero arrasou. Arrasou. Pero brutal. Sodes o noso target total. Sí. Está me encantando, porque define a nosa comunidade moitísimo este test. Aparte do que busquen no amor. Esa xente somos nós. Nós somos o voso match, aínda Sí. non o sabedes. Cando nos saímos da personaxe estamos falando de drogas e ao momento decimos non tomedes drogas porque é Sí. mala. Eso é esta xente. Pois se queres empezamos a poñerlle nome a esta por xente. favor, que ilusión me fai este acontecimiento. A ver se furrula ben todo. Claro.
Porque aquí nesta especie de mecarrocho, Sí. o que ven sendo cobertura, Non negada. hai, Témola sí. bastante negada. Así que estou aquí, incluso eu compartíndolle datos a Carlos. Está este é o punto de cutrez nesta situación. Non sei como queres facer realmente, porque, mira, hai 50-50 de tanto de tipos e tipas que queren xuntarse, Sí, menos un tal Xoel sí, que se está xunta aberto. con que lle dean. Vale. Pero claro, hai Cal que... é o perfil máis polémico? Hai algún perfil polémico? Mira, podoche incluso... A quen non lle gustaban? Decir- Nadie dixo das empanadas, claro. eh, Senón ese sería o perfil polémico. Podoche incluso decir Sí? a descripción, porque se lle pediu que se fixera unha pequena descripción. Claro. Son unha rapaza guapa, lista e divertida. Adoro os animais e a natureza. Estudo interpretación e artes escénicas e encántame facer plans creativos. Tanto chevo a unha cita elegante e sostificada como me apunto a un plan de aventura e roupa quechua. Tanto me gustan moito as linguas, se falas galego, jañas puntos. Match. Pásalle o meu número. Rapaz. Rapaz, é igual, pasa o meu número. Pero moi ben esta tremenda descripción, non? Sí. Claro. Nós tiñemos que ter feito o traballo da casa, esa é a realidad. Tiñemos que ter vos Cham- traído match. Chopi chop. Chopi chop. Chopi chop. Hai que lle buscar parella a Apodo. Chopi chop. A Chopi chop? Vale, pois apuntamos aquí. Chopi chop. chop, moi ben. Chopi chop encántalle cantar cancións como se estuveran o no coche, gustalle mandar memes, observa a xente imaginar as súas vidas, mima, gustalle moito a Chopi chop, escolleches casi todas as opcións, comer chocolate, mandar audios longos como podcast, dar nomes a obxectos inanimados, gustalle a empanada de bonito. Eu buscaría ao seu Chopi chap, pero Vale, que lle pero guste por que bacallau. non facemos unha cousa? De repente, vamos a mirar a alguén, o sea, está a Chopi Chop, que ven sendo esta rapaza que estudia interpretación, todo gusta plan tanto quechua como plan elegante, amante de natureza, planes creativos. Gustalle de bonito. Vamos proceder a buscar unha persoa que lle guste de bacalao. Claro. De repente, ¿no? Para generar contraste. Que perfil temos por aí interesante? Claro, que ela estaba buscando o animal, porque antes falamos dos animais. Claro, que animal se puxo? Así Ela- tamén lle buscamos un quirico. Un koala. Puxos un koala. Apegadiña e adorable. Eu penso que lle pega unha miñoca, eh? Unha miñoca. Búscame aí unha miñoca que lle gusta o bacalao. Mira, Hai miñoca que lle gusta o bacalao? é que hai poucos miñocas. Hai pouco, me gusta. Hai poucos miñocas, pero de bacallao sí que xa hai. Sí. Mira, outro bonito. É claro, maioritariamente tamén escollo un bonito. Vou a buscar en respostas Cantos perfiles nos chegaron? máis de 30. Que me estás contando? Sí, por eso era unha No, claro, movida. entonces temos que intentar así un pouco a dedo apañarvos unha cita Sí. express. E se non Mira. estades contentos, mandádesnos o ticket de volta e nós atopamos algo que vos sirva mellor, vale? Mira. Prometemos eso. Manu. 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 Xa se puxo así tal cual. Manu, sí, gusta... Mira, aquí, ui, Manu. A ver. Manu, Eu estou apuntando aquí todo, eh? gustalle tamén cantar no coche. Moi ben, Obse- teñen eso en común. Observar as vidas da xente. Ben. Dar nomes a obxectos inanimados. E gustalle o bacallao. Vale. E Imos ben. animal potencial E animal que potencial... dixo un panda, que dixo. Un panda. Ves, pega Pero ese panda. pegan, porque se abrazarían xuntiños. Claro, es que koala e panda é un bo match. É un bo match. Vamos a deixalos en stand-by. E a súa descripción de Manu é jallejo de pura cepa. Eu creo que... Justa a terra. Sí. Eu creo que Manu máis Chopi Chop poderían ir facer rutas de Pero mira, senderismo. pon Chopi Chop ou Chipi Chop. Liche ben, porque Chopi Chop a mí non me sona. Ahora, Chipi Chop sí, porque eran as ardillas. Ah, sí. Espera, Chopi Chop. Chopi Chop. Sí, Chopi Chop. Creativa canto menos. Bueno, Sí. pois Chopi Vale, Chop. Chopi No Chop e principio Manu. mantemos con Manu, porque Sí. bacalao bonito, gustalles mirar a xente pola rúa, cantar no coche xuntos. Vale. Teñen aí bastante en común. Vou a escoller outra persoa aleatoria Veña. que se matara facendo A a descripción. descripción, porque outros poñen ai, non sei. Mira, se non sabes ti, non che vou buscar eu a túa vida. A que viñeches aquí? Nós ternos que dar o traballo feito. Claro, un pouquiño. Un pouco de por favor. Vale, mira.
gracioso, agarimoso e protector. Eso é como... Ui, este é protecto. Como se chama? Espera, vamos a poñer nombre. Espera. Isto último porque se explica. Porque Vale. Isto último porque gústame que a xente lévese ben e non me gustan os conflictos. Intento afastarme deles ou amainar as augas se son capaz. Cariño sonrinte. Moi ben, vale. Vale, como se chama o fenómeno? O fenómeno chamas Andrés. Andrés. Vexo que os rapaces non se poñen nomes de mentira. Gústame o de van de cara. Sí. Andrés, que manejamos? Mira, Bonito, é un bacalao? koala. É un koala. É un koala. E gústalle comer bonito. Bonito, vale. Así que habería que buscar... Pero hai algo aí que consideres especial, dato especial? Puxo algo en relación á comida, algún gusto concreto, máis específico, como máis complicado de atopar en alguén? Porque xa sabemos que sodes todos peña majísima. Iso xa sabemos de primeiras. Tamén votou que non votara a extrema dereita red flag. Vale, politiqueo. Podemos meter aí unha cuestión... O seu talento de comer pizza sen manchar a camisola. Epa! Está moi ben. Bo talento, Sí, a xente que non... Moi ben. Quere o poder que prefires nunha cita, ter o poder da invisibilidade. Esa era outra das preguntas que non dixen, pero bueno, eu supono. É que era un test moi longo. Vale. A ver, entón... Hai que ir buscar, está interesado en muller, sí. É un koala, teríamos que tirar de repente, a ver, por esta persoa que gusta pizza, que así como protector, pero que non lle gusta moito conflicto. Claro, non lle gusta moito conflicto. Entonces eu tiraría máis hacia de repente outra vez un panda. Ao mellor levaríase ben con outro koala, porque ao mellor... Sabes? Eu creo que xa topei. Xa topaches? Sí. A ver, comenta. Acaba de toparme unha descripción. Son unha persoa curiosa e reflexiva, é dicir, é tranquila. Moi ben. Como él. Sí. Das que lle gusta dar voltas ás cousas ata que lle explota a cabeza. Vivo, apaixonada polo audiovisual e enamorada do mar. Pasea pola praia. Vale. E dos gatos dende que teño uso da razón. Postdata, sairía correndo se vota á dereita, pero as crocs é imprescindible. Porque outra das preguntas era de... Mira, pero digoche unha cousa. Andrés dá má sensación de que é unha persona clásica. Pero esta parece clásica, non? Non sei. Si lle gustan as crocs, mira, si, non é tan clásica. É máis moderna. Clásica non é porque lle vale tamén outra muller, Ves, a min é que si che gusta, eu non quero ir por estereotipos, pero a ti se che gustan as crocs, a posibilidade de que sexas do colectivo é maior, vale? O sea que, moi ben, vamos a aproveitar esta situación porque non hai tantas que estean o sea, porque é bisexual, non? Gustañe tanto lle vale muller como home. O caso é que non sei se hai moitas mulleres que lle gusten. Pero a Xoel tanto lle tiña. Sí. O mellor pode ser unha boa parella de Xoel, porque ao final pertencer ao colectivo vai facer que a tua parella sempre te entenda moito mellor, se tamén é do colectivo. Perdón, hai 6 persoas que escolleron ambos, perdón. Hombre, Carlos, a mí xa me parecía raro que non houbera representación do colectivo. Mira, e esta rapaciña, como se chamaba? Cal é a referencia? Dani. Vale, me gusta moito un nome. Dani. Perfecto, Dani. Teremos en conta o teu currículum vitae. Vou a falar polo pinganillo agora. Cando vaya rematando o tempo avisa. Porque podémonos pasar aquí 2 horas. Sí, e media. Vale, dentro de 1 minuto e 5 segundos avísote, vale? Mierda! Buah! Pero podemos un programa un poquinho máis largo. Veña, va. Okay. Mira, Dani, vale, a Dani, vale, léeme aí outro perfil. Vamos sacando perfiles así pa fora e logo vamos enmarcando. Pero queres que sexan bisexuais ou valeche calquera? A min cúndeme que saque a bisexualidade pa fora. Sí, verá que tamén... É máis fácil. Vegana, animalista e diurna. Vale. Espera, teño que dicir que utilizaron moitas froitas como alcume. Pera. Hai pexego, pera, amorodo, había outro máis. Sí, vexo moi ben. Mira, e pera, esta pera é de empanada vegana. Canta xente hai de empanada vegana? Porque aí temos un tirón, Sí, porque poder compartir empanada vegana é un placer. Por certo, festa empanada de Chantada, sí. Último martes de agosto. Estamos a tempo. Aí tes. Último martes. Podería pedir o día libre.
Vamos mirando. Martes 26 de agosto. Ao mellor podemos facer un xuntoiro da xente toda que poñer empanada de bonito, bacalao e vegana. E facer xuntoiro de xente que enviou... Onde? En Chantada, na festa da empanada. Claro. A ver, e que lle gusta a Pera era esta. Mira, vouche decir quen lle gusta as veganas. Así xa está. Mira, unha que se chaman froitos. A Morodo gustanlle as empanadas. Veganas. As veganas, Vale. sí. Vouche decir outra persoa que lle gustan empanadas veganas. Claudia... Que podría ser unha fruta tamén. Sí, é verdad. Vale, Gusta perfecto. as empanadas veganas. Vale. Pero está interesada en homes. Vale. Así que Claudia interesante. xa non nos valería, pero bueno. Bueno. Despois, Nesuka, Vanesuka probablemente. pois sí, Claro. tamén vegana, pero gustan os homes. Vale, moi ben, interesante. Bueno, vexo que... E hai algún home vegano? Eso, a ver, estaba esperando a ver se chegamos a algún rapaz. Pillamos vos. Kilar 43. Killer 43, perfecto, temos aí match. Gustanlle as mulleres, gustalle a empanada vegana. Espero que non sexas do 43, porque serías un pouco Tutankamón. Claro, o sea, se eres do 43, me cago na vida. Estou pensando nese 0,01% de máis 60 que veo por... Imaginas, esta persona do ano 43. É que tengo 80. Pero mira, vamos a analizar de forma moi detida o perfil de Claudia e de Nesuka porque poden facer match algunha das dúas con Killer 43. Sí, por Killer 43 puxo guapo, gracioso e fan dos mequemeques. Bueno, Killer 43. Non te esmeraches moito no que ven sendo a descripción. Pero a mí xa me conquistou con que fora fan dos mequemeques. Vale, e que máis poñen? Tamén que nunca se xuntaría con alguén que vota a extrema dereita é un panda. Vale, panda. É un panda, gustalle de ir xuntos ao súper. Vale. Vale, e de repente, Claudia e Nesuka, que me das de información desas dúas? Pois mira, Claudia, vouche buscar, eu tiña aquí apuntado que número Síntome era Esperanza Claudia. Gracia. Xa sei que lía horóscopo e estas cousas, pero estou como, de repente, unindo un Sagitario con un Leo, Xa, é verdad, sabes? eso non o preguntei porque me No, daba mellor o mal. do panda e o da miñoca e tal. Sí, pois mira, Claudia gustalle facer chistes malos, observar a xente tamén, Vale. ver series, sabes, así con tal, manda Así con tal, que significa series así con tal? e falar dos personaxes como se fosen amigos, sabes, en plan... Ai, que sei. encántame eso. Sabes a Lidia Veiga que saía no Mata Lobos? Joder, pois eu sería super amigo da Lidia Veiga. No, porque... eu penso que é máis en plan que che encanta tanto un personaje que falas del como se fora teu amigo. Claro. Claro. Ah, vale, Claro, era eso. e a Lidia Veiga vais aí en Vale, Matamoros. e que animal é? Ela é un polvo Vale, gústame esta mezcla. que non vote a extrema dereita, Isto teñen en común. paseos pola praia, E Nesuka? Nesuka. Porque a mellor de repente xa temos un descarte absoluto. Nesuka era o 5. Quen eres, Nesuka? Eres Vanesuka? Nesuka gustanlle poucas cousas, Ui, moi ben. Coleccionar plantas que probablemente morran, soñar con viaxes que nunca planifica e mirar casas en Idealista como se fora millonaria. Vale, un perfil moi concreto, Poucas cousas, pero moi concretas. E que animal é? Un Kiko. Un gato. Un gato. Independente, mais aparece de súpeto. Gato. Teño que dicirche, Nesuka, que a ti E vamos... Killer 43 de que era? Un panda. É Un que eu creo que panda. a mellor, de repente, Nunca Claudia e Killer 43 poden ter unha primeira coincidencia. Hai un de repente, non? Sí, eu creo que sí, porque é certo que a xente que é así moi independente que se xunta con persoas que lle gustan os abrazos e as apertiñas estas, Eso es. non... Como é o comportamento... Ai, que isto hai como... Cando se di que eres unha persona dependiente e outra independiente, como que un é máis asertivo e outro é Sí. menos... A ver, pode casar ben, Pode casar, pero... se hai boa comunicación. A ver, tamén é certo que dúas persoas empalagosas non se levantan do sofá. Tamén é certo, pero pode ser, o sea, si Están aí se fan todo o tempo felices... apretujadas ali, sudando os pixamas. Vale, pois mira, polo de agora temos Claudia e Killer. En Nesuka simplemente puxo, son maja.
Son maja. Nesuka caime moi ben. Nesuka, eu de ti daríalle unha oportunidade á bisexualidade e abriríame a conocer a Dani. Pero ti... Me encanta. Ti xa tiras por aí. No, eu as cousas claras. A min dá má sensación de que non probache lo suficiente. Creo que Dani pode ser unha boa opción. Dame a miña sensación, pero bueno, vamos a explorar máis perfiles. Dani era muller. Sí, que lle gustaban as crocs, o audiovisual, un perfil bastante interesante. Sí, a ver. Sí, Dani, sí. É o que dicías ti antes. Que temos por aí? Vale, vou a ver... Que se nos cae o programa. En estos silencios se nos cae o programa. Vou a ver os máis descripcións. Joder, hai xente que non contestou nada. Vagos. É que tampouco vos podemos decir nada porque tamén é representativo. Entonces non pasa nada. Sí. En cada un... Penso que non estou mal. Ai, que bonito. A ver quen eres. Penso que non estou mal. Como se chama? Común. Común. Está Vale. interesado en mulleres. Común. Vale. Intereses, aprender cousas inútiles da Wikipedia ás 3 da mañá, mandar memes, facer chistes malos, observar a xente imaginar, soñar con viaxes que planifique e nunca planifico. Ui, espérate, temos competencia. Killer 43 acaba de salir unha competencia porque esta persona está tamén como moi cerca de facer match con Claudia. Gústalle o bonito. Ña. Claro, aí xa o jodemos un pouco. E que animal é? Un gato. Un gato, jodímola, no, seguimos por aí, porque gato con gato tampouco te podemos emparellar con Nesuka, porque gato con gato aí vai haber arañazo que Dios te criou. E esta persoa non ten problema ningún con que a súa futura pareja esa racista, misóxena, este a favor de expulsar a 8 millóns de personas. Non eres tan común como ti pensas, cariño. Non eres tan común. Non eres tanto. Deixamos este perfil en stand-by. Sí, está porque é tan peculiar que nos vamos a acordar. Entonces procedemos a seguir analizando. En remollo, deixámoslo en remollo. En pausa. E despois, outras así descripcións que se mataran tal, por exemplo, mira, son un rapaz de 23 anos que por desgracia vive en Vigo, gusta mir de foliada e o pan de millo con pasas. Ui. Despois outra persoa que tamén se currou... Espérate. Vive en Vigo. Vive en Vigo, ¿no? Contame, que animal é? Porque queres que sexa un pulpo, verdad? No, dime que animal. Un polvo. Pulpo. Bueno, pois teño que comentarche que hai unha rapaza que se chama Chopi Chop. A Pitonisa Lidia. Que vive en Vigo ahora mismo porque está estudiando arte dramático. Ai, Dios mío, que desta broma de programa vais a ir algo, de verdad. Entón, a mellor aí pode haber certo match. Pois sí. Gusta a empanada de bonito? Espera. Ela gustaballe de bonito? No, de bacalao, por eso digo. Sí. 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 Ui, Manu, saleuche un... Como é o nombre deste personaje? Xoel. Ah, é Xoel. É Xoel. Mas tá bom, Xoel. Pois você... Xoel estaba con quen? Chopi Chop. No, Xoel acabas de lelo. Sí, pero que podría ser sí, Chopi con Chop. Chopi Chop, co primeiro perfil que limos. Pode ser que ao millor Chopi Chop estea por aí o asunto, Estea por aí o asunto. Estamos deixando a broma, Que o programa está tornando realidade. No, eu estou tomando totalmente en serio desde o primeiro momento. Eu tamén. Estou tomando totalmente en serio. Pero que sí, que estas persoas se poden coñecer, que fora da broma, que estas persoas que ahora mismo están vivindo en Vigo as dúas, que posiblemente sexan da mesma idade, probablemente, porque darán 20 picos dous. Claro, o sea, no caso de que vos interese, vos volved a contactar con nós, porque vos pasamos o perfil desta persona. Sí. Claro. Sí. Claro, que a ver, é totalmente anónima. Eu non podría contactar con estas persoas porque non se lle pediu ningún tipo de contacto. Claro, pero non, si vos contactades interesados... Si as persoas estas realmente son fan dos Mequeme que están vendo ahora mismo o programa. Exacto. Si Chopi Chop e Xoel nos mandan un mensaje interesados en machear, macheamos. E organizamos cita. Non pasa nada, organizamos cita. En Santiago.
Eu hasta A Vigo empanada non a pagamos. Pero... Eu hasta Vigo non vai. Si No, pero poden organizarse eles en Vigo perfectamente. bueno, sí. Claro. Bueno, claro. sí. A ver, non- Bueno, no. Estaba eu perdendo... Hai outra parella? No, estaba perdendo de vista esta cuestión. Xoel comentounos que era bisexual. Sí. Dicir que tanto lle apetecía quedar con muller como con home. De primeiras eu, a Chopi Chop, enlaceina con Manu. Porque Sí. era un panda, iba ben coa miñoca, Este que era? tiñan Un como polvo. afeccións moi semellantes. De repente, temos a Chopi Chop, que é miñoca, con Manu, que é panda, e Xoel, que é un polvo. Town, que sucede aquí? Que pode haber unha trieja. Xa, pero non sei se Chopi Chop estará de acordo. Bueno, pois que contacte con nós e que non lo comente. Si estás de acordo, aí tamén pode haber unha trieja, porque Xoel pode conocer a Manu e ti podes conocela aos dous. E despois descartar. No, Xoel a putade si Manu de repente descubre que lle gustan os homes en ese momento, ou que lle gusta Xoel en concreto, e quedas ti sola. Mi maca, estás facendo ahora unha novela. Pero estades me entendendo, Sí, non? enténdote. Claro. Pero uno se a Chopi Chop lle fará gracia, tamén xo digo, Bueno, Chopi Chop, tes un nombre moi gracioso. Eu penso que eres atrevida, creativa, Sí, predisposta. Eso sí. Tanto unha quechua como de repente unha cita elegante, non? Eu aquí véxote, en este concepto de explorar sexualidade A ver, e sí. identidade, non? Bueno, ela non vai explorar un carallo. Por que non? Ela montarías un trío con dous tíos. Bueno, o sea, non é o habitual tampouco. Bueno, a mellor aquí que o mellor tal é Manu. Claro, por eso digo, O pero a mellor mellor Manu Manu- tamén descubre que lle gusta Manu non é. outro tipo de persoas. Manu era bisexual. Non. Claro. Pero por eso que se abra. Claro, aquí o problema é Manu, non é Chopi Chop. Non hai problema, eu vexo claro. Bueno, aí o deixan. Despois reestructuramos. A ver, coméntame, que máis hai? Isto está me encantando. Mira. Eu faría isto todos os días. Son morena, baixa, divertida e gústame facer de todo. Aínda que os meus hobbies favoritos son pasarme horas na auga, sobre todo os días de calor, ler e escribir, sobre todo poesía. Encántame comer e non me gusta a tortilla, pero teño que opinar e prefiro a sen cebola. Madre mía, dime por favor que non é un gato. Por qué? Gustan as mulleres? Está aberta tamén coñecer mulleres? Ambos. Ambos de puta madre. Dime que non é un gato, dime que puxo que é unha miñoca No, ou que puxo que é algo tipo koala ou panda. é un panda. Tómalo, Nesuka. Match. Pero Nesuka non era bisexual. Como que non? No. Ai, Nesuka no. era vegana. Bueno, acabo de poñer esta cara de asco non porque non sexas Non hai que bisexual. confundir os veganos con bisexuales. É verdad, tío, confundo sempre o concepto. Por si é certo que Porque empezan os dous por B. Eu vou decir, é verdad que Ai. maioritariamente as persoas que son bisexuais son veganas. É unha enquisa que me acabo de inventar agora clarísimamente. Oh, que pena, porque por conceptos describís, tanto Nesuka como ti, describístevos como con cualidades moi concretas da vosa personalidade. E estarían Pero- aí, machearían ben, Eu estou aquí intentando convertir a xente Sí, sí. no que non é. Definitivamente non me tomedes a mal, de verdad. Mira, vouche ler máis descripcións, porque eu creo que nas descripcións é onde a xente realmente... Espérate, que este non apuntei o seu nombre. Aquí tiñamos a... Ai, non me acordo. Cache. Espera. Cache. Quen era? No, non che vai a internet. Colapsou. Salíme do formulario. No. Jodímola, Nah, chico. xa estou dentro outra Xa vez. estás dentro? Sí, Non sí, se sí. meten estos sustos. Vale, como era? Eu que sei. Vale, resposta 19. A resposta 19 chamase Natalia. Nati. Nati. Para os amigos. Vale, Nati. Natalia. E Nati foi o que acabas de escribir agora. Sí. Non? Que é un koala, non é? Sí, era koala. Claro. É que dixo cosas... O da tortilla con cebola é curioso, non? Pero é que unha das preguntas que se facía era... Ah, de- vale. Pero mira, outra das persoas é... Son unha persoa curiosa... Isto se lle di. Dame un nombre antes de definir máis, porque teño que ubicar unha Mira. cara imaginaria. Vale, esta persoa que se chama Anton Favas Antón Favas. dixo, son un chaval full galego. Como din os meus amigos, tamén din que se non existira terían que inventarme. Son Auténtico canto menos. Son moi cariñoso e suelo ser tan superficial como para andar a facer agasallos cada volta de turno. Non entendín eso. Como que lle gusta material. Quixo dicir material e non superficial, creo, non? Non sei. Tenme toda a Materialista. pintiña, sí.
Pero entón, queremoste. Encántame o licorca e se fose un can posiblemente sería un can de palleiro, xoguetón, fiel e sempre tramando algunha. Epa, Antón Fabas, gustoume moitísimo. Nunca votaría a extrema dereita, é un polvo. O seu Vale. maior talento inútil é saber todas as letras de Kim Barreiros. Estes son os auténticos. Vale. Vale. Bueno, e despois de empanadas é bonito. Bonito. Bueno, eu aquí teño que decir que teño un dos meus perfiles favoritos. Este para mí é un dos meus Antón perfiles Fabas. favoritos, Antón Fabas. Entonces, a ver que apareza máis. Hai que seguir. Vaime comentando perfiles, porque aí algún ten que resonar, ten que facernos clic. Había unha que... Porque claro, a ti con Antón buscas solo mulleres, Correcto. verdad? Claro. E pois teño aquí unha rapaza E Nati que buscaba ambas. creo que non, son homes. Son homes, pero Pero teño válenos. aquí unha Anita, Ui, Anita. que se describe como unha son unha científica en proceso que escoita moitísima música en galego a que lle encanta soltar datos random sen que naide mos pida. Este é de Lugo, é da Mariña seguro. Puñer naide. Gosto moito dos animaliños e de ir aos paseos polo monte e pola praia. Vaya, pero pero non vou dicir pero, Lidia. É hetero. Sí, gustanlle os fulanos. Esta non está, eu a esta máis ao Antón Fabas vexoa nun Vexo festi. mache aí, Vexos nun festi. Sí. Ela falando normal, coas persoas normal, e o outro Antón Fabas facendo por aí o show e o espectáculo cun botellín de Estrella Galicia. Mantivo os seus rasgos dialectales a hora de Sí, escribir. eso é full galego como É Antón. full Galician. Sí, aí eso é verdad, hai que lle reconocer a rapaza que estuvo ben. É bonito ou bacalao? Bonito. Son non pasa iguales, nada, non pero pasa bueno, nada. aforrades en diferentes empanadas. O seu gustaría que o seu superpoder para unha cita sería producir licor café infinito. Antón encanta o licor café. Sí, temos outro sodes match. Temos outro Sodes match. match. Antón Fabas, match con Anita. Sí, Contactade con totalmente. nós se queredes conocervos. conocervos. É un gato. É un gato, Non moi sei ben. que era Antón. Mira, Antón non sei que se Non che puxo. dixen. Pero, a ver, ten pinta de que o millón un quirico se puxo, non? Sí, este ten Ten pinta pinta de quirico. kikiriki. Pois un quirico é un gato. Ou se aman muchísimo ou se odian a rapear. Sí. Antón é un... Ai, espera. Dime cun Estou quirico. moi nervioso. Dime cun quirico. Un polvo. Un polvo. É que ten toda a pinta. Todos estes que son así moi botados pa diante, ao final son cariñosos. Xa ves, porque, bueno, pero tamén é bonito a conxunción aí do polvo e do gato, gustame bastante. Ela ten toda a pinta de ser un gato. Ten toda a pinta. Toda a pinta. Toda a É o que pinta. dicía. Este está nun festival, ela está falando coa xente, normal, comentando a vida. Dando datos aleatorios dando sobre datos cousas que non lle interesa a naide. E o Antón está dando volteretas co botellín, así de claro. Unha producindolle licor e outro bebendo. Sí, É que sí. está match, Sí, está totalmente. perfecto. Aparte, non sei cantos anos pode ter Antón, pero está en proceso de ser científica. Claro, a así ver, que é aquí- chavala nova. Me cache. No, aquí... Pero Antón, a mellor tamén. Non o especificou. Bueno, tamén é certo. Pois- O que puxo pasa... que é un chaval. Un chaval. Son un chaval. Claro, aquí tamén queda certeiro aquí, que despois se responsabiliza, Vale, sí, o sea, sí, claro, responsabilidade sí, sí. vosa se queredes ter a cita Claro. ou non. Pero a ver, non vos casquedes un risco escanes, porque non é, Sí. non é algo que do que nós ao mellor nos sentamos despois moi orgullosas. Eu non considero, eu teño 30 anos e non me considero un chaval. No, claro, pero hai xente que ao mellor sí. sí, a É ver, máis, sí. Antón Fabas ten pinta de que sí que se sigue considerando un chaval. Pero eu creo que é un chaval, Dame o... non sei. Gusta o licor café? Viello eres? Bueno, No, ao mellor non hai moita no, chavalada sí. que zosca o licor café potentemente. Sí, notase que debes aínda sair de moito de parranda. Ya. Eu creo que... Mira, e a ver, pero es que xa fixamos varios matches. Eu creo que xa pechamos, Xa pechamos. Eu creo que había que pechar xa. Veña. Temos aí 2 matches que hai que conseguir facerlles unha cita. Vamos a repasar. E podemos facer un especial citas. Imaginas, te invitámolos. Eu E que invítoos se a conozan comer. en directo. A ver, invítoos a un restaurante barateiro. Tampouco vou tirar, Home, non vou eu a vos A un restaurantes 100 montaditos. Nin bueno, eso. está caro 100 montaditos. Nin eso, pero, a ver, un algo de comer sácovolo. Mira, Ou aquí.
Pero eu creo que Que aquí facemos aquí con comida, temos aí a comida guardada. podemos meterlle de repente, se non queredelo trío, Ela está empeñada en que Manu chingue cun Xoel. non estou empeñada en que se dé unha oportunidade a conocerse entre os tres. Non A que se ver, descarte. sí, Que mente sería aberta. Chop e Chop, Manu e Xoel. Sí que é verdad que por afinidade vexo vos máis a Chop e Chop e a Xoel together. Pero Chop e Chop, definitivamente ti eres a que decides. É esa que tes o poder de decisión. Eu creo que é máis Manu, Tamén. Porque Chopicho pode dicir sí, e Manu dicir No, eu pero digo que despois tamén ten máis para elegir se quere con Manu ou quere con eso Xoel. sí, aí ten nada. Despois, a Killer 43 empatámola ao final con Claudia, que verían sendo un pan e un polvo, non? Despois teríamos a Nati, que a podríamos enjarzar aí con Andrés, que saleu ao principio de todo. Que creo que poden ter aí como certas cousas en común. Que dicía o Andrés? Andrés comentaba que non dá comido pizza sin mancharse a camisa, era bonito, koala, e Nati tamén é un koala. Entón, aí ao mellor podemos machear koala. É protector, é o do protector. Eso é que é es. protector. Non lle gusta os conflictos. E ao mellor podemos macheala con Nati, por exemplo, machear a Andrés con Nati. Logo, teño que dar a noticia de que común non hai ningún tipo de perfil que se axeite polo de agora a ti. Polo de agora. Había máis perfis que non lemos porque non se esmeraron nin puñer unha breve descripción. Bueno, había un perfil que non afondamos nel, pero chamase pera. E no supermercado hai unha pera común. Entonces, ao mellor, pode ser interesante que machedes porque ides ter un nombre que machee ben. Pera común, É sabes? bonito ver o amor onde non hai. Efectivamente, por que non? Chámase pera. Claro, non? De repente, Dani, que che gustaba moito o visual, as crocs, que está, claro, a ti queríate meter, con quen te quería meter eu? Con Amorodo. Con Amorodo. No, con Nesuka. Nesuka, Que foi o que lle dixen que a Nesuka tiña que intentar abrirse a Dani. A Dani no. Abrirse ao mundo da bisexualidade. Porque eres un gato e tedes como gustos moi concretos. Non sei, penso que aí hai donde tirar. Eu de todo... E se non sale algo de amor, sale algo de amistad, Sí, que isto eso tamén é é certo. É verdade, tamén está moi ben. Claro. Cantas persoas hai que son amigos que se coñeceron nunha cita e quedaron como amigos? Totalmente. Eu coincidín cunha persoa desas nunha boda. Un amigo meu fui á boda dunha rapaza que coñezo porque era un lío de Tinder. E invitou unha boda. Que forte. É fortísimo. Está guai, eso mola. A ver, está guai. A min, confeso, non lle dixen a él. A mí me pareceu raro. Bueno, Pero no, fixos pero unha se bonita se fixo unha amizade. bonita amistad tanto tempo Sí, onde sea que é te certo. coñezas. É home. como o mítico ligue co que te levas ben. Totalmente. Non pasa nada. Pero eu, resumindo... Que todo Antón Fabas, Anita. Totalmente. Xa está. Eu mando ahora mesmo unha mensaxe. Antón Fabas e Anita, por favor, poñedevos en contacto con nós. E Xoel. Estou xipeando moitísimo a Antón Fabas e a Anita. E Xoel é máis quen era? Xoel é Claudia. O Xoel. No, Killer 43 Chopi- e Claudia. No, Chopi Chop e Xoel. Chopi Chopi Xoel. Chopi Manu Chop. xa caiuche mal, queda descartado, porque... É que viven xa na mesma cidade. É Eso que xa tamén é axuda. verdade, eso axuda un montón. Axuda. E Claudia e Killer 43, 42, 43, gustaballes a empanada de gana. Só un puntazo. Sí. Porque vades Pero, a ver dos sitios onde pues, hai mira, empanada de esos gana. tres. Antón Fabas, Anita, por favor, poñedevos en contacto. Xoel, calera, Xoel e Chopi Chop. Chopi Chop tamén. Por favor, poñedevos en contacto con nos. E dicías tamén Nesuka, si estás aberta a Está conocer a insistiendo. Dani, ponte en contacto con nós. Dani, tamén, se ti estás pues, interesade en conocer a Nesuka, de repente, pues a mellor surxe amizade, a amizade. non se sabe, ou algo máis. Moi boas amigas, pero en serio, por favor. Común. Con pera. Pode ser interesante. É que o pobre a mellor se queda coa pera solo. Ya. En todos os sentidos. O mellor ese si vais lo plan. Pero en serio, Xoel
e Chopichop, por favor, poñédevos en contacto cos Mequemeques e Antón Fabas e Anita, polo amor de Deus, poñédevos en contacto con nós. Home, a ver, si sacamos daqui a unha parella, aínda que sea solo, Sí. a unha simple cita, Un quedar. un quedar, Un tomar un conocerse, algo. Agora un verán tonto. Sí. Que en setembro, ao mellor, cada un vai a súa vida. de repente, así, un Sí. licorca, Sí. home, a vosa cita sería... Bueno, a Ourense non vos imos pagar o trayecto, máis o licorca tampouco, pero No, ir tomar un licor café a Ourense. Sí, bueno, que a calor que fai, a mellor é No, pa ahora fadas. non entra, Non ahora. entra nada. Pois sí, por favor, eu creo que saliu... non daba un peso por este programa. E saliu o amor. Conste que eu comprométome a que me pases estos perfiles Vanos a revisar. e agora que empezan as miñas vacacións, Así. vounos a revisar e eu non digo no Ai, mamá. a na volta en setiembre ou en outubro ou en noviembre ou cando a mellor non volvemos, pero que Un sabe Dios. especial Facer un especial parellas. Pero traer mallaos os perfiles, comprométome, A ver, é seriamente. que tamén cho digo, non avanzamos moito máis porque hai perfis que non deron pa máis. Claro. É que non se mataron en contestar nada. Home, non podemos facer vos o traballo sucio. Eso A mí non non... me podes poñer, son maja. Non me deis nada. Dime algo máis. Que maja... Maja tamén é miña prima, sabes? Claro. É dicir, maja, como maja, hai moita xente maja no mundo. O peor, normalmente cando che din que tal con este chico? Sí, é majo. É algo peyorativo. Totalmente. Porque non te decides, está en terra de nadie. Totalmente. Sabes? Porque non chega a ser guapo de todo, pero tampouco é feo. Pero Cando claro, de lle repente gusta- o mellor é feo, pero é divertido. Quedas aí como... Cando lle gusta alguén, encantoume. Claro. Pero se non lle gusta alguén, é majo, maja. Mojiño, sí, riquiño. É boa xente, Ajá. sí. No, mal. Pois, fantástico. Ao final durou a hostia o programa, non? 40 minutos ou máis. 40 di. Eu creo que estamos cerca da hora. Sí, joder. Vamos a facer xa que estamos aquí, vamos a facer unha apuesta. Que minuto estamos? Eu digo minuto 48. Eu 52. Como van as normas estas? O que se pase, pero se cheje... O que se máis che- achegue, un chu- gana. O que menos, paga un chupito de licorca. Un chupa chups con un chicle no medio. Vale, un koyak. Un colle. Uy. Uy, sí, marca de la buena. Lidia, cómpralle un chupachus. Ah, merda, que levamos 57. Cantos? Estamos entrando, a punto de entrar no 52. Uy. Merda, pero Casi. estuve moi preto, Sí, a verdad que sí, déchame un pouco de medo. Por iso preguntaba si era a hora xusta, pero sin pasarse. Oi, mira, ti podes facer aí unha sección chula de o precio Eso xusto. fixémolo, eso Sí. fixémolo. Varias eu veces. só faría unha cousa un día, que será o mequerrocho, canle secundaria de todo o que pasa aquí cando Sí. non hai cámaras encendidas. La mierda toda, ¿no? Bueno, temos que Pois- deixar esta pois sí, movida. Fabuloso. A min encantoume. Totalmente. En serio, polo amor de Dios, Antón Fabas e Anita, poñedevos en contacto. Nova telenovela, o sea, nunca unha trama tan boa tuvo unha serie de televisión de Galicia. Por favor. Fuera coñas, Por favor, E que pegan muchísimo. Claro. E despois, o Xoel e a Chopichop Chupi Chop. tamén, poñedevos en contacto, porque... E Nesuca. Con Nani non descartable. Ábrete, non ábrete. descartable, non descartable. Venga, xa está. Ala, chimpum. Pois nada, genial. Pasino Chupi Chop, Chupichop e Chupi pitonisa Lidia, verdad? Moi ben. Faltábanos aquí unhas candeas das túas aquí de alrededor. Sí, podía, molaría. Claro. Pero que non hai tempo para... A mí non me dá vida para condicionar. Pois nada, 1 millón, Lidia Veiga. A ti, 1 por asistir. millón a Martín. A todas e a todos vos. Se aínda non atopaste o amor, non pasa nada. Hai moita vida aínda para atopar esa media laranxa. E o primeiro é atopar a amizade. Oiche, Sí, porque se é amor con amizade xa é boom. Non existe Perfecto. amor sin amizade. totalmente. Sí, é outra cousa. É outra cousa. Lujuria. Pois sí que, nada, sede moi felices e facede moito amor. Biquiños. Saúr!